Ola boas, somos Glasgow 15, estamos ensaiando aquí nos locais de AME na factoría e vou presentarvos a banda. A miña esquerda está Lucía, guitarrista, Rafael o baixo, Ramón a batería, María a vocalista e eu son Diago, son outro guitarrista. Nós somos unha banda de covers que, bueno, estamos comezando, non descartamos, pois, máis adiante facer a nosa propia música. Nos ensaiamos aquí na factoría, en Biduído, en Ames, e estamos moi contentos e moi agradecidos de que, bueno, pois, o Concello ofrezca unhas instalacións como estas nas que facer música. Pois o noso nome surxe da escala de Glasgow e 15 ven polo estado, que é o neurolóxico máis estable e correcto, e nós pretendemos que, cando nos vexan, que todos se atopen así. Agora gustaríame facer unha pregunta, que lle dirías ao Luís Fercán que comezou facendo as primeiras cancións?